Hola, boas tardes a todos e todas ou bos días, dependendo de onde esteades seguindo a sesión. Eu son Ana, vou a dar a terceira charla deste ciclo de charlas de divulgación do Universo Peregrino. Sabedes que xa hubo charlas as 2 semanas anteriores. A idea destas charlas, que a min personalmente pareceme moi boa, xurdiu en principio do equipo de divulgación do ICFAE, que é o Instituto Galego de Física de Altas Enerxías. É unha boa idea, primeiro, porque a divulgación científica sempre me parece oportuna e, ademais, pois agora que estamos todos máis ou menos confinados nas nosas casas, pois igual pasar un rato escoitando unha charla de física que noutras circunstancias non parece unha actividade tan atractiva, pois agora como que apetece máis. Isto parece como un pouco solitario porque os non ser unha charla en vivo para o tema das preguntas e todo, sabedes que tedes o chat, non vos cortedes en preguntar nada, o único para min vai ser máis cómodo deixalas para o final. Vos podedes preguntar calquera cousa que vos pareza mentres eu estou falando, pero iso, para miralas seguramente espere a rematar a presentación, porque senón vai ser moi incómodo estar saindo e entrando continuamente. Como dicía, xa houbo 2 sesións deste ciclo de charlas en semanas anteriores, non sei se as vichedes, seguramente sí. Se non tivechedes oportunidade, non vos preocupedes, porque están todas subidas na canle de YouTube do Instituto, ou sexa que en calquera momento estades a tempo de velas. A primeira, fai 2 semanas, foi unha charla de Cibran, que falou un pouco de física de partículas, e en concreto centrouse no descubrimento do bosón de Higgs, que foi a última partícula que se atopou fai uns anos. E a semana pasada a charla douna Alejandro, que nos falou un pouco dos grandes traballos de Stephen Hawking, que foi un dos grandes físicos dos últimos anos. Moi ben, tamén nas vindeiras semanas haberá máis charlas e eu anímovos moitísimo a que sigades o ciclo. Polo que a min respecta, vou vos falar da gravidade. Fíxome gracia outro día, cando estaba aquí finiquitando un par de detalles da miña presentación, a miña compañeira de piso preguntoume sobre que ia falar, e cando eu lle dixen que a miña charla versaba sobre a gravidade, pois a súa reacción un pouco foi dicir: podes pasar tanto tempo falando da gravidade? A realidade é que sí, podemos pasar un montón de tempo falando da gravidade e todavía nos quedan cousas por dicir. Moi ben, entón, se vos parece, imos comezar. Eu son Ana, son investigadora no Instituto Galego de Física de Altas Enerxías, estou facendo doutoramento. Como xa dixen, estou aquí para falaros un pouco da gravidade e, se vos parece, antes de meternos a falar desta forza, imos comezar un pouco por facer un repaso sobre as interaccións que coñecemos a día de hoxe que gobernan o noso mundo e, antes de falar das interaccións, igual é necesario situarnos un pouco sobre todas as cousas que son importantes, pois precisamente no mundo. E para iso imos empezar a falar un pouco das escalas que temos na natureza. Entón, as escalas da natureza. Se consideramos a liña das escalas e nos situamos nos mesmos, nos temos máis ou menos un tamaño de 1 metro. A partir de aquí, podemos intentar ir cara a tamaños máis grandes. Entón, unha cousa que se nos pode vir á cabeza como moi grande sería pois a Terra. A Terra mide en torno a 10 a 7 metros. Isto quere dicir, para os que non esteades familiarizados con este tipo de notación,
10 a 7 é un 1 con 7 ceros cara dereita, ou sea, 10 millóns de metros. O radio da Terra ten aproximadamente 6.400 km e aí é onde sacamos este 10 a 7 metros. Ben, podedes continuar collendo cousas todavía máis grandes e podemos pasar, por exemplo, o tamaño das galaxias. Unha galaxia ten aproximadamente 10 a 20 metros. Entón, chegados a este punto, se vos parece, estamos falando de tamaños moi grandes e isto deixa de ser un pouco intuitivo. Entón, para que vos fagades unha idea de como de grande é isto, se comparamos o tamaño das galaxias coa nosa propia escala, é un pouco como se estivésemos intentando comparar a cantidade de auga que hai en todo o océano Atlántico coa cantidade de auga que nós podemos meter nunha xarra de 1 litro de auga. Ou seja, as galaxias son moi grandes. Ben, chegados a este punto, hai como moita tentación de intentar ser un pouco filósofos e pensar o pequeniños que somos en comparación co universo, etcétera, etcétera. Pero tamén podemos facer un pouco o exercicio contrario e pensar agora nas cousas que son máis pequenas que nós. Entón, neste momento, todos estamos moi familiarizados cun bichiño que se chama coronavirus, que ten máis ou menos 10 a menos 7 metros. Do mesmo xeito que coa Terra vos dicía que era un 1 con 7 ceros cara dereita, neste caso temos un 1 con 7 ceros cara esquerda, ou seja, 0,00001 metros. Ben, o coronavirus, que é moi pequeniño, pode afectar moito as nosas vidas e todavía podemos atopar cousas máis pequenas tamén moi importantes. Se seguimos, podemos ter, por exemplo, que as febras do noso ADN teñen un grosor de 10 a menos 9 metros. Todavía hai cousas máis pequenas, como por exemplo os átomos. Os átomos miden aproximadamente 10 a menos 11 metros. E todavía podedes ir máis aló e coller o núcleo atómico. O núcleo atómico mide en torno a 10 a menos 14 metros. De novo, estamos falando de tamaños un pouco extraños, así que vos propoño outra comparación. Se comparamos o tamaño do núcleo atómico co tamaño que ten todo o átomo, sería un pouco como se intentásemos comparar o tamaño da Catedral de Santiago co tamaño que ten un grau de sal. Esta comparación non é propia, senón que é un plaxio descarado da presentación de Cibrán, pero gustoume moito, así que vos lo propoño tamén. Vale, entón, volvendo á nosa escala, nos átomos, nos o que temos é ese núcleo atómico que está formado por unhas particuliñas que se llaman protóns de carga positiva e neutróns que non teñen carga, e en torno a ese núcleo atómico están rotando electróns, que son partículas de carga negativa. Vale, podemos preguntarnos cal é o tamaño tanto dos protóns como dos electróns. Entón, un protón sería o seguinte na nosa liña de escalas, ten en torno a 10 a menos 15 metros. Todavía máis pequeniño é o electrón, e esas tres particuliñas de cores que vos puxen ao lado do electrón chámanse quarks e son partículas nas que tamén podemos dividir o protón e o neutrón. Todos esos sabemos que son moi pequeniños, pero non coñecemos exactamente canto. Pero bueno, ímolos situar por aí. Moi ben, entón, unha vez xa temos un pouco unha idea de en que rango de tamaños nos estamos a mover cando falamos do noso universo, agora imos intentar entender cales son as interaccións que están gobernando pois todo o noso mundo. Entón, primeiro, imos falar un pouco de que é realmente unha interacción. Bueno, unha interacción é calquera acción exercida recíprocamente entre dous ou máis obxectos. Calquer cousa pode ser unha interacción, pero falamos de interaccións fundamentais cando non podemos dividilas en cousas máis básicas. Por exemplo, se vos dades unha palmada, para hacer ese movimento de dar unha palmada,
os vosos brazos, os vosos músculos están empurrando as mans, logo as mans chocan, pois todos os tecidos que compoñen o noso corpo impiden que nos atravesemos e pois remata aí a palmada. Isto evidentemente non é unha interacción fundamental. Na natureza, de feito, existen solamente 4 interaccións fundamentais, que son a gravitatoria, esa é máis ou menos coñecida por todos, da que imos falar verdadeiramente hoxe, a electromagnética, coa que tamén estamos bastante familiarizados no noso día a día, e outras dúas que quizáis sexan máis descoñecidas, que son a interacción forte e a interacción feble. Entón, imos pasar a describilas un pouquiño así para ter unha idea de que tratan, e imos comenzar coa interacción gravitatoria. Entón, a interacción gravitatoria para nós ten a vantaxe de que é bastante intuitiva. Todo o mundo, dende que somos pequenos, sabemos que cando tiramos algo vai caer. As cousas non quedan flotando, senón que tenden a caer contra a superficie da Terra. Entón, de primeiras, podemos dicir que a gravidade é aquela forza que nos mantén pegados ao chan. Porén, hai moitos outros aspectos nos que a gravidade está presente nas nosas vidas e é moi importante, como, por exemplo, que é a encargada de que exista a atmósfera, nisto tamén pois influe a temperatura na que se atopa o planeta, pero, bueno, gracias á gravidade, toda esa masa de aire quedase aquí pegadiña na superficie e nos podemos respirar gracias a iso. Evidentemente, tamén sabedes que gracias á gravidade existe o noso sistema solar, existen as galaxias, e, por tanto, debemos pois, moitos aspectos importantísimos na nosa vida. Moi ben, entón, pasamos á seguinte forza, que sería a interacción electromagnética. Isto non sei se o sabíades, pero as forzas eléctricas e magnéticas son manifestacións dunha mesma interacción fundamental. Entón, a interacción electromagnética afecta a todas as partículas cargadas, como, por exemplo, serían os electróns e os protóns que víamos que compoñen os átomos. Hai moitas manifestacións desta interacción electromagnética. Unha que quizáis teñamos moi a mano é, por exemplo, a inducción electromagnética. Non sei se vichedes algunha vez unha cociña de inducción ou quizáis a tedes na casa, pero as cociñas de inducción o que fan é teñen un circuito, como vedes na imaxe, a través do cal circula unha corrente eléctrica. Esta corrente eléctrica o que vai facer é crear un campo magnético que esa B, que se representa cunhas liñas azuis no debuxo, que vai pois atravesar, digamos, ese circuito. Ese campo magnético chega ata a placa do que sería a cociña e o poñer en riba desa placa unha sartén que teña a base feita dun material específico no cal poida circular corrente, ese campo magnético vai nos crear unha corrente nesa base da pota e esa corrente é a que vai facer que a comida se poida cociñar. Por este motivo, de feito, nos o que estamos facendo non é calentar a placa, senón calentar directamente a sartén, e por este motivo, nas cociñas de inducción, as placas nunca están demasiado quentes como pasa nas vitrocerámicas convencionais, que sabedes que cando rematas de cociñar a placa queda moi caliente. Unha das vantaxes da cociña de inducción, gracias a iso, é que, pois, de xeito similar ás cociñas de gas, a temperatura podese variar moi rápido mentres estamos cociñando, mentres que, por exemplo, coas vitrocerámicas normais, pois temos que esperar bastante rápido entre que baixamos o lume ou subimos a que acaden a temperatura desexada. A inducción electromagnética, por tanto, un pouco unha manifestación desta interacción nas nosas escalas máis habituais, pero tamén é unha forza que está moi presente a escalas máis pequeniñas. Por exemplo,
Hai moitas moléculas que se manteñen unidas gracias pois á interacción electromagnética entre os distintos átomos que as compoñen. Moi ben, entón, que máis? A interacción electromagnética é repulsiva entre cargas do mesmo signo e atractiva entre cargas de signo contrario. Isto vese moi ben cos imáns, supoño que en algún momento da vosa vida intentaríades xuntar dous imáns polo mesmo polo e aí se crea unha forza repulsiva, mentres que se intentamos xuntar polos opostos, os imáns atráense. Este efecto pasa exactamente igual cando temos cargas eléctricas positivas e negativas. As cargas positivas entre sí repélense, mentres que unha carga positiva atraería a unha carga negativa. Entón, con isto, quizáis o primeiro que poderíamos pensar é, pois se nos átomos o que temos é un núcleo positivo en torno ao cal están orbitando os electróns que teñen cargas negativas, vale, ten sentido que o electrón que ten carga negativa quede preto dos protóns de carga positiva, pois porque se están atraendo. Pero por que os protóns que teñen todos carga positiva e deberían, por tanto, repelerse, están xuntiños aí no núcleo? Bueno, a razón pola cal iso pode pasar non é outra que a interacción forte. A interacción forte é a que se encarga de manter os protóns e os neutróns unidos formando os núcleos dos átomos. Ademais, tamén se vos lembrades da imaxe das escalas, dicíamos que os protóns e os neutróns están formados a súa vez por unhas particuliñas que se denominan quarks. Bueno, pois a interacción forte é tamén a encargada de que estes quarks estean xuntos formando protóns e neutróns. Entón, estes xa son dous aspectos importantes para terlle cariño a interacción forte porque finalmente é a que garantiza que a nosa materia estea xuntiña. Vale, como funciona a interacción forte? Pois a mellor forma, penso eu, de pensar na interacción forte é pensar un pouco nunha banda elástica. Entón, se imaginades unha banda elástica que podería ter pois o tamaño do protón, por exemplo, e dentro desa banda elástica están os quarks, mentres estean confinados nese perímetro, e confinados non é un intento de facer un chiste malo, senón que realmente a palabra que temos que empregar, están aí confinados, teñen liberdade de movimento, poden facer basicamente calquera cousa. No momento no que eses quarks intentan saír dese perímetro que limita a banda elástica, a forza forte actúa pois como se fose esa banda, péchase e mandaos volver. Entón, iso, teñen pois esa liberdade relativa cando están confinados nun certo espazo, pero nunca poden abandonalo. E con isto, quédanos a última interacción fundamental, que é a interacción feble. A interacción feble é responsable de algunhas desintegracións nucleares. Que é isto das desintegracións nucleares? Bueno, pois é un proceso polo que uns núcleos atómicos transformanse noutros. Entón, non sei se algunha vez oíchedes falar, por exemplo, da proba do carbono 14. A proba do carbono 14 é un método moi empregado en arqueoloxía para datar restos antigos. Entón, na natureza hai distintos tipos de carbono. Os átomos que teñen, o tipo de átomo ven determinado pola cantidade de protóns que hai no núcleo. Entón, os distintos tipos de carbono teñen todos o mesmo número de protóns no núcleo. O que cambia é o número de neutróns que hai nese núcleo. O carbono 12 é un carbono estable, isto quere dicir que nunca se vai desintegrar noutra cousa. En cambio, o carbono 14 sí podería desintegrarse. E todos os seres vivos, mentres estamos vivos, imos acumulando carbono 14 no noso organismo nunha proporción estable. A partir do momento que morremos, esa concentración de carbono 14 vai decaendo. O proceso polo que decae esa concentración de carbono 14 nos nosos organismos é un proceso, como tedes aí no debuxo, no cal un dos neutróns do carbono 14 se transforma nun protón
liberando neste proceso un electrón. Entón, pasamos de ter un núcleo con 6 protones, que sería un carbono, a ter un núcleo con 7 protóns, que sería un nitróxeno. E gracias ao cambio na concentración de carbono 14 nese resto arqueolóxico, somos capaces de interpretar canto tempo fai que ese fósil morreu. Detrás deste proceso no cal o neutrón pasa a un protón, está mediado pola interacción feble. Moi ben, entón con isto xa fixemos un pouco un repaso das 4 interaccións fundamentais que existen no noso mundo. Se vos parece, podemos recapitular un pouco facendo unha táboa con todas elas. Entón, faleivos das interaccións forte, electromagnética, feble e gravitatoria. Que papel teñen na natureza? Bueno, pois estivemos falando un pouco de que a interacción forte é a encargada de manter os quarks unidos formando protóns e neutróns, pero tamén estes protóns e neutróns unidos formando núcleos atómicos. No caso da electromagnética, é responsable pois, de que os electróns estén aí orbitando en torno a eses núcleos de carga positiva, tamén intervén na formación de moléculas, a nosa cociña de inducción funciona grazas á interacción electromagnética e moitas outras cousas. A interacción feble está detrás de moitas desintegracións nucleares e a forza gravitatoria manténnos de pé na Terra, responsable da existencia de galaxias, etc. Vale, imos ver algunha outra característica que as diferencia. Por exemplo, podemos pensar en que rangos de actuación teñen estas forzas. Para o caso da forza forte, este rango en metros está en torno a 10 a menos 15. Se vos lembrades de novo da nosa liña das escalas, 10 a menos 15 era aproximadamente o tamaño do protón. Entón, pois, máis ou menos, vedes que estamos nese ámbito. Imos saltar a feble. A feble ten un rango de 10 a menos 18 metros, que é bastante menos que a forte. E seguimos pois aí en escalas moi pequeniñas. Por isto, polo que estas dúas forzas son moito menos intuitivas para nós que a gravitatoria e electromagnética, porque teñen un radio de acción tan limitado que é moi difícil que topemos con elas, a non ser que as estemos buscando explícitamente. A electromagnética e a gravitatoria teñen ambas rangos de actuación infinitos. Isto quere dicir que, conforme nos afastamos da fonte que está creando a forza, a súa intensidade vai decrecer moito, pero nunca vai chegar exactamente a cero. Outra cousa que podemos facer con ela é intentar comparar como de fortes, valga a redundancia, son as forzas entre sí. Para iso, imos comezar coa forte, que por algún motivo a chamamos así, e imoslle dar un valor 1. Entón, imos agora comparar a forza electromagnética con esta forza forte. Se as comparamos, a forza electromagnética tería que levar un valor de 10 a menos 2. Isto, se o pensades, ten bastante lógica porque se volvemos a imaginar eses núcleos atómicos no cal temos todos os protóns positivos xuntos, a forza forte está sendo máis potente que a electromagnética que tendería a separar eses protóns. Entón, ten sentido pois, que en efecto a forza forte gañe fronte á electromagnética. Vale, seguimos a forza feble, como o seu propio nome indica, vai ser máis feble que as dúas anteriores e temos que dar un 10 a menos 5. Que en comparación coa forte, pois xa vedes que é un número bastante reducido. E agora quedanos a gravidade, que en principio pois é como no noso mundo superpotente, sempre moi presente nas nosas vidas e tal, pero cando facemos o numeriño, resulta que obtemos un 10 a menos 39, que é unha cantidade moi pequena. Moi ben, entón, con isto en mente, xa sabedes un pouco cales son as interaccións que temos aquí ao noso redor, imos
o que estaba prometido, imos falar un pouco de como evolucionou o noso concepto, a nosa idea de gravidade ao longo do tempo. Entón, ímonos ir á antiga Grecia. En Grecia sabedes que houbo moitísimos filósofos moi importantes. Eu voume situar en Aristóteles, que viviu entre os anos 384 e 322 a.C. Aristóteles foi alumno de Platón, que tamén foi un filósofo moi importante, pero tiveron as súas discrepancias porque Platón era moi fan das ideas como cousas super abstractas e Aristóteles gustaballe máis manchar as mans, gustaballe un pouco experimentar dentro do que podían experimentar en aqueles tempos, etc. Aristóteles dedicouse, entre outras cousas, a mirar os ceos e creou un dos primeiros modelos para o universo. Este era un modelo xeocéntrico, no cal a Terra estaba no centro do universo e todos os demais astros xiraban en torno a ela. Entón, no modelo de Aristóteles, cada astro estaba como confinado tamén nunha especie de esfera perfecta. Ademais, para el, os ceos tiñan como dúas rexións perfectamente diferenciadas. Dende a Lúa e máis aló, todo tiña que ser perfecto, eterno, circular, maravilloso, mentres que na proximidade da Terra as cousas podían ser máis caóticas, os movementos máis violentos. Moi ben, entón, este modelo foi de feito o que sobreviviu prácticamente ata Copérnico con pequenas variacións. Realmente, unha vez intentamos reconciliar o movimento que observamos dos astros con un modelo tan sinxelo como este de Aristóteles, hai moitas cousas que non teñen sentido, pero bueno, despois dele outras persoas como que fixeron un pouco este modelo das esferas concéntricas un pouco máis complexo para intentar cuadrar ben os movementos dos astros que observamos co modelo teórico, pero finalmente todo se reducía a estes modelos xeocéntricos. O gran cambio ven con Copérnico, do cal falaremos despois. Bueno, isto para o relativo aos ceos, no que toca máis os movementos aquí na Terra, Aristóteles cría que os elementos tiñan unha posición natural. El explicaba o mundo pensando no lume, no aire, na terra e na auga. Entón, o lume e o aire tendían como cara arriba, o seu sitio estaba no ceo, mentres que a terra e a auga tiñan que tender cara ao chan porque ese era como o seu sitio natural. E isto era como unha forza intrínseca que teñen os elementos en sí mismos. E a esta tendencia a caer, Aristóteles chamou unha gravidade. Igual agora nos parece como superintuitivo que a mesma razón pola cal os astros están orbitando no ceo e a razón pola cal as cousas caen é a mesma interacción fundamental. Pero naquele entonces, de feito, isto non tiña nada de intuitivo. Non hai por que pensar que a Lúa dá voltas polo mesmo motivo polo que o meu bolígrafo cae cando eu o solto a certa altura. Bueno, pasaron os anos, a antiga Grecia foi decaendo e durante moitos séculos en Europa o coñecemento estaba monopolizado pola Iglesia. E, de feito, calquer intento de propor novos coñecementos ia como moi en contra do dogma católico e iso podía acarrear grandes problemas. E se o pensades, este modelo aristotélico no cal os ceos son perfectos, inmutables, eternos, mentres que na Terra pois existe o caos, cadra moi ben coa idea da Igrexa Católica. Polo tanto, así podemos explicar que durante moitos séculos este fose como a idea predominante e a idea que finalmente perdurou. Non obstante, como vos dicía, naquele entonces unha cousa era pois intentar meterse un pouco co funcionamento do ceo e outra cousa intentar estudar como se moven os elementos aquí na Terra, porque en principio non tiñamos por que facer a relación. Entón, unha pregunta fácil que podemos facer é
como caen as cousas. Bueno, lembrade que nestes tempos en Europa non había igual grandes motivacións para investigar en tecnoloxía, etc. Pero sí que é verdade que se hai un ámbito no que ao longo de toda a historia foi interesante a innovación, esa é a guerra. Entón, nestes anos, estamos xa na idade moderna, a pólvora xa chegara a Europa, as armas eran cada vez máis sofisticadas e estamos nun momento no que ser capaces de acertar un branco a distancia pode decidir os resultados dunha batalla. Entón, nesta liña, Tartaglia, en 1573, elaborou o que poderíamos considerar unha das primeiras táboas de tiro. Este matemático o que intentou facer é determinar en que punto va a caer un proxectil segundo o ángulo no que o lancemos. Na súa idea, tedes aí un debuxo que fixo el. O movimento, cando lanzamos o proxectil, é primeiro violento de cara arriba, eso sería entre os puntos A e B. Despois ten un pequeno período de transición para rematar caendo directamente contra o chan. Se os fixades tamén, neste modelo está un pouco detrás todavía a idea aristotélica de que o proxectil ten que caer directamente contra o chan buscando o seu lugar natural. Hoxe en día sabemos que as cousas non funcionan exactamente así. De feito, uns anos despois, Galileo, que viviu entre 1564 e 1642, estudou a caída libre dos corpos. Entón, para estudar a caída libre, Galileo deuse conta de que, de feito, cando soltamos algo, isto cae moi rápido e, sobre todo, nuns anos nos que non tiña acceso a un móvil que gravase a cámara lenta, facía observación complicada. Que pasa? Galileo púxose a lanzar cousas e deuse conta de que, de feito, podía descompoñer o movimento deses proxectís nunha componente horizontal e nunha componente vertical. É que a componente vertical estaba sempre afectada por unha aceleración constante cara abaixo. Bueno, xuntando un pouco o que vía con esta idea, Galileo foi capaz de trazar a curva correcta para a trayectoria dos proxectís, que é, como sabemos a día de hoxe, unha parábola como a que tedes aí na imaxe. Ben, de todos os xeitos, como dicía, isto, está ben, é unha idea curiosa, pero non pode interpretarse como un ataque directo ao dogma da Igrexa Católica. En calquera caso, co paso do tempo, empezaron a aparecer ideas que sí podían ser tomadas un pouco nese sentido. Unha idea que podería ser extremadamente revolucionaria, por exemplo, sería intentar situar o Sol no centro do universo. E isto é exactamente o que fixo Copérnico, que en 1543 propuxo o modelo heliocéntrico. Entón, non vos tedes por que lembrar, pero unhas diapositivas antes, eu vos dicía que en 1543 foi precisamente o ano no que morre Copérnico. Isto non é unha triste coincidencia, non é que no ano no que tivo unha idea maravillosa morrese e non poidese disfrutar dela, senón que Copérnico, que sabía o risco que estaba a correr se promulgaba esta clase de ideas, non publicou nada ata que ia morrer. Podenos parecer, quizáis, que é un pouco exagerado ter tanto medo a dicir cousas tan pouco raras hoxe en día como que a Terra está xirando en torno ao Sol, pero Copérnico tiña moita razón en ser tan precavido porque, por exemplo, no ano 1600, Giordano Bruno, que era un fraile dominicano, foi condenado por un tribunal eclesiástico a morir quemado porque, entre outras cousas, suxería que quizáis o noso universo fose en realidad infinito, e nese universo infinito houvese moitos outros soles
coas súas respectivas terras orbitando en torno a eles. A Giordano Bruno quemaron, o sea que con iso vedes que, bueno, Copérnico non estaba tan desencaminado a ter medo. Nestes anos pasaban tamén outras moitas cousas, por exemplo, na sociedade había unha nova clase social, como a burguesía, pois que cada vez tiña máis poder. E sabedes que moitos dos burgueses eran comerciantes. Conforme vai crecendo máis o comercio, e faise patente a necesidade de buscar novas rutas comerciais, tamén ten que xurdir un pouco a necesidade de ter sistemas de navegación fiables. Entón, antes de que existise o GPS, o máis práctico para guiarse non podía ser outra cousa que mirar o ceo, porque iso é algo que sempre imos ter a mano, estemos onde estemos neste planeta. Para mirar o ceo, inventaron en 1609 o telescopio en Holanda. E en 1610 Galileo foi capaz de construir o seu propio telescopio. E unha vez tiña o seu propio telescopio, Galileo empezou a observar os astros e chegou primeiro á conclusión de que realmente as órbitas que el podía observar correspondían moito máis a un modelo como o de Copérnico, no cal sexamos nós os que estemos orbitando en torno ao Sol e non nun modelo como o de Aristóteles, no cal é o Sol o que orbita en torno á Terra. Galileo sabía que isto era moito dicir, pero, por se fose pouco, encontrou tamén cousas como esta. Na lámina que tedes á esquerda, estes son os debuxos que fixo el. Galileo dibuxou as fases de Venus. Agora mesmo dicir que Venus ten fases parece tamén moi inocente porque, bueno, se está rotando polo espacio do mesmo xeito que vemos fases na Lúa, por que non íamos ver fases en Venus? Na lámina da dereita o que tedes é un debuxo das manchiñas que Galileo viu no Sol. Tamén para nós isto é moi natural porque estamos habituados a ter visto pois as fotos do Sol no que ao marxe das manchas pois vemos cores distintos dependendo en que sitio da superficie solar esteamos a mirar, pero neste momento isto ia completamente en contra con esta idea de que os astros fosen inmutables, perfectos, eternos, etc. Galileo non era un inconsciente, sabía perfectamente que falar disto en público podía acarrear moitos problemas, pero, por outra parte, tiña unha boa idea, tiña probas de que esa idea era boa e tiña ganas de contalas. Ademais, en 1623, un coñecido seu, que era cardeal, pasou a ser o novo Papa. Este feito de que, bueno, de repente o Papa era un coñecido seu e tal, pois fixo que Galileo pensase que quizáis agora estaba como máis protexido para falar destas cousas. Galileo equivocábase, de feito falou destas cousas e se ben non o quemaron vivo como a Giordano Bruno, sí que un tribunal eclesiástico obrigouno a retractarse baixo pena de morte e pasou o resto dos seus días en arresto domiciliario na súa casa de Florencia. Ou sexa que, de todas formas, seguía sendo serio o asunto. En calquer caso, pese a censura, todas estas ideas eran boas ideas e foi imposible impedir que se seguisen extendindo. Avanzamos un pouco máis e agora vamos a falar doutra persoa bastante importante que foi Kepler. Kepler comezou a asistir no ano 1600 a un home chamado Tycho Brahe. Entón, Tycho era un astrónomo e tomaba notas moi precisas das posicións dos astros en distintos momentos do ano. Tiña notas moi extensas e el personalmente non estaba de todo de acordo co modelo de Copérnico. Pola súa banda, Kepler sí que estaba moi de acordo co modelo de Copérnico e, ademais, era moi partidario de pensar nesta idea dos ceos como inmutables e perfectos. Entón, decidiu coller todas as notas de Tycho e intentar ver que conclusións podía sacar a partir de elas.
Para a súa tristeza, Kepler chegou a conclusións moi contrarias ás que el pretendía obter. E gracias a esas conclusións foi quen de enunciar 3 leis que son as leis de Kepler. A primeira destas leis di que as órbitas dos planetas en torno ao Sol de feito non son circulares, senón que son elípticas co Sol nun dos focos da elipse. Isto vai completamente en contra da perfección dos movimentos circulares, etc. A segunda lei dinos que estes planetas barren nestas elipses áreas iguais en tempos iguais. Nesa imaxe, se veis as áreas 1 e 2, que teñen o mesmo tamaño, pois o planeta vai invertir o mesmo tempo en percorrer o arco que limita a área 2 do arco que limita a área 1. Por último, Kepler atopou unha relación entre esa T maiúscula, que é o período co que orbitan os planetas, o período é o tempo que tardan en dar unha volta completa, con o semieixo maior da elipse, que é pois a distancia dende o centro da elipse en horizontal ata a elipse. Vale, entón, con todo isto, Kepler moi triste porque chegou á conclusión contraria que el pretendía e, ademais, acaba sendo como unha nova labazada para a idea da perfección dos ceos. De todos os xeitos, chegados a este punto, xa temos unha idea sobre como son as órbitas dos planetas, sabemos que forma teñen, temos unhas características que nos permiten relacionar o tempo no que orbitan coa forma un pouco desa elipse, pero seguimos sen ter ningunha pista sobre que é o que fai que eses planetas estean orbitando. Para iso, temos que avanzar un pouco máis na historia e chegar a Newton. Newton, que viviu entre 1642 e 1727, coñecía tantos estudos de Galileo sobre os astros e sobre o movimento dos corpos como as leis de Kepler. Newton tamén intentou estudar como se movían as cousas aquí na Terra e enunciou 3 leis do movimento moi coñecidas que son as leis de Newton. A primeira das leis de Newton é a lei da inercia, que o que nos di é que cando temos un obxecto que está en repouso ou movéndose a unha velocidade constante vai permanecer nese estado a non ser que actuemos sobre el. A segunda é esta relación entre as forzas que están actuando sobre un corpo e a masa dese corpo e a aceleración coa que se move ese corpo. E a terceira, que é a lei de acción-reacción, que nos di que cando un obxecto actúa sobre outro cunha determinada forza, o segundo obxecto devolve ao primeiro unha forza de igual magnitud, pero sentido contrario. Bueno, unha vez chegou a estas 3 leis do movimento, Newton tamén se parou a pensar e dixo: quizáis, ao mesmo motivo polo cal as cousas caen contra a superficie terrestre é o motivo polo cal a Lúa parece estar sempre obrigada a permanecer preto da Terra. Entón, con esta idea, xuntando as súas leis do movimento coas leis de Kepler, foi capaz de enunciar unha forza que explicase o motivo polo cal a Lúa está orbitando en torno á Terra. Esta forza que tedes aí é a forza da gravitación de Newton. Entón, depende de varias cousas. A primeira, esa G maiúscula, é unha constante que se chama a constante da gravitación universal. Esas masas 1 e 2 serían pois as masas dos dous corpos que interveñen. Nesa imaxe, por exemplo, serían a masa da Terra e a masa da Lúa. E, por último, esa R, que é a distancia que separa os corpos. Vale. Entón, con esta fórmula podemos xogar un pouquiño. Vou vos propor unha serie de datos como a masa da Terra, que é esos 6 por 10 a 24 kilogramos, a miña masa, que é de 60 kilogramos, o radio da Terra, que é de 6.400 kilómetros, e
esa constante G que vale 6,67 por 10 a menos 11. Entón, con isto, podedes calcular, por exemplo, cal é a forza coa que a Terra e máis eu nos atraemos cando eu estou na superficie terrestre. Esa forza sería de 588 newtons. Se vos decatades, este 588 é o resultado de multiplicar o meu peso por 9,8 metros por segundo ao cadrado, que supoño que tedes a idea de que é a aceleración da gravidade cando estamos na superficie terrestre, e de aquí recuperades un pouco esta idea de forza igual a masa por aceleración. Podemos seguir calculando outras cousas, por exemplo, se eu agora subise á Estación Espacial Internacional, que está orbitando a Terra a 400 km de altura, esta forza baixaría un pouquiño e pasaría a ser de 519 newtons. Vedes, por tanto, que conforme gaño altura, a forza se reduce, pódese reducir moito máis, pero pola forma que ten a expresión da forza nunca vai caer ata cero. Por exemplo, podemos escoller un obxecto moi distante, como é a galaxia de Andrómeda. Se calculamos a atracción que a galaxia de Andrómeda exerce sobre min e viceversa, obtemos un valor de 10 piconewtons. Este pico quere decir 10 a menos 12, ou seja, un valor moi pequeno, pero non nulo. Tamén poderíamos intentar comparar isto coa forza que exercemos o meu móvil e máis eu, considerando que o meu móvil está na miña habitación a uns 4 metros de distancia. E obteríamos un valor de 38 piconewtons. Ou seja, que vedes que máis ou menos da mesma magnitude que a forza que exerce a galaxia de Andrómeda, pero un pouquiño máis alto, de feito. Moi ben. Entón, a gravitación de Newton segue sendo a día de hoxe unha moi boa aproximación ao que pasa realmente, pero non deixa de ser unha aproximación. Entón, que temos de cousas boas da gravitación de Newton? Bueno, pois, por exemplo, esta teoría foi capaz de predicir a existencia de Neptuno. A presencia de moitos planetas no sistema perturba lixeramente as órbitas dos demais. Aínda que a maior masa estea no Sol, bueno, o resto dos planetas sempre tiran un pouco, non? Entón, antes de que soubésemos que Neptuno estaba aí, a forma da órbita de Urano permitiu deducir que tiña que haber outro planeta cerca. Ese era Neptuno. Porén, a gravitación de Newton tamén ten algún fallo, como por exemplo, que non permite explicar a precisión do perihelio de Mercurio. O que quere dicir isto é, bueno, primeiro, o perihelio na órbita é o punto máis próximo ao Sol. Entón, os planetas, cando imaginamos como orbitan, vémolos como nun plano, pero en realidade este plano como que se vai torcendo un pouco conforme pasa o tempo, como vedes aí no debuxo. Entón, por observacións astronómicas ao longo dos anos, sabíase que cada século este perihelio de Mercurio precisaba 575 séculos de arco. Pero o valor que obtemos empregando as ecuacións de Newton danos unha diferencia con ese valor observado de 43 segundos de arco por século. É unha diferencia pequena, pero é unha diferencia que está aí. Ben, entón, Kepler, polo momento, díxonos que forma tiñan as órbitas. Newton estános a propor unha forza pola cal os planetas estén obrigados a seguir estas órbitas, pero séguenos faltando como o motivo polo cal está pasando todo isto. Para iso, imos ter que avanzar un pouco máis ata Einstein. Pero antes de chegar a Einstein, imos facer un pequeno paréntese para falar de dúas cousas importantes. A primeira destas cousas é a importancia de ter un bo sistema de referencia. Se, por exemplo, queremos preguntar cal é a nosa velocidade, eu podería dicir que a miña velocidade é cero porque estou aquí sentada. Pero a vez, sabedes que eu estou sentada nun planeta que está circulando a unha velocidade enorme en torno ao Sol. Ambas respostas serían boas.
pero ao mesmo tempo son distintas. Para que teñan un significado útil, temos que dar unha referencia. Isto quere dicir que a velocidade é, de feito, unha cantidade relativa. Entón, a hora de elixir o noso sistema de referencia tamén temos que ter un pouco de cuidado. Se vos parece, vou vos poñer un vídeo, a ver se fago ben. Vale, é un vídeo bastante cortiño, entón voulle dar. Vale, entón, seguramente, nalgún momento, estivechedes nunha situación como esa. Estades nun tren, é un tren que está a moverse, pero mentres vos estades dentro do tren, se ese tren está a moverse con velocidade constante e nos cruzamos con outro tren, non somos completamente capaces de dicir que o tren que se está a mover é o noso ou é o outro. Iso débese a que a velocidade de ambos trens é constante. Se pola contra nos estivésemos nun tren que se movese de xeito acelerado, si sentiríamos esa aceleración e si seríamos capaces de distinguila. O feito de que non sexamos capaces de distinguir estes sistemas que se moven a unha velocidade constante deberían nos facer pensar que non podemos privilexiar un sistema sobre outros. E, polo tanto, as leis da física deberían ser iguais en todos os sistemas de referencia inerciais, que son aqueles que se moven con velocidade constante. Paralelamente a isto, sabemos que a velocidade da luz é constante. Isto viuse por primeira vez no experimento de Michelson e Morley en 1887, aínda que, de feito, eles non estaban buscando isto directamente. Pero unha vez chegaron a esta conclusión, viron que a velocidade da luz é, de feito, independente do sistema de referencia e da velocidade do emisor, dese suposto feixe de luz. Entón, isto nos fai concluir que a velocidade da luz é unha constante universal. Estas dúas cousas, que son moi importantes, tiñas Albert Einstein na cabeza cando formulou a súa teoría da relatividade especial. Isto ocorreu en 1905. Entón, con estes dous principios en mente, podemos considerar dúas situacións. Por exemplo, temos aí dúas persoas que van disparar unha flecha. Unha delas está sobre o chan e dispara, que sería a persoa que está no punto B, e dispara a flecha a 200 km/h. Nos, dende a nosa cadeira, vemos esa flecha a 200 km/h. A persoa que está dentro do tren dispara tamén unha flecha a 200 km/h e el ve esa flecha a 200 km/h. Pero nós, que estamos sentados na nosa cadeira, vemos que esa flecha viaxa a 200 km/h máis os 100 km/h os que se move o tren. Este xeito de sumar así as velocidades directamente é o que coñecemos como unha transformación de Galileo. Que pasa? Sabemos tamén que a velocidade da luz ten que ser constante e independente do sistema de referencia. Entón, imos considerar un caso similar no cal, en vez de disparar flechas, o que fagamos sea acender unha lanterna. Entón, a persoa que está no chan acende a lanterna que viaxa a velocidade c, que é a velocidade da luz no baleiro. E nós vemos ese feixe de luz viaxando a c. Se para a persoa do tren intentamos sumar a velocidade c coa velocidade do tren, obtemos un resultado que vai en contra desta idea de que a velocidade da luz ten que ser independente do sistema de referencia. Polo tanto, para sumar aquí as velocidades, temos que facer un
Un proceso un pouco distinto é esta nova forma de sumar as velocidades é o que imos chamar unha transformación de Lorentz. Evidentemente, a transformación de Galileo non vale para velocidades próximas á da luz, pero unha transformación de Lorentz, cando calculamos o límite para velocidades moito menores que as da luz, vai recuperar o resultado que obteríamos con unha de transformación de Galileo. Vale, estas transformacións de Lorentz van ter unha serie de implicacións porque unha vez mantemos a velocidade da luz constante en todos os nosos cálculos, imos ter que facer que outras cousas cambien. En concreto, o que vai pasar, primeiro, é que as longitudes vanse contraer. Un obxecto que se está movendo a velocidades próximas á da luz vai ver reducida a súa longitud. Así mesmo, imos ter dilatación no tempo. Un reloxo que se estea movendo nunha nave espacial que viaxe a velocidades próximas á da luz vai contar o tempo máis lento que un reloxo que estivese quieto. Ao marxe destas conclusións, que son suficientemente impresionantes, Einstein tamén chegou á súa coñecida relación é igual a masa pola velocidade da luz ao cuadrado, que nos dá unha relación entre masa e enerxía. Ben, polo de agora, todo estupendo, pero, de novo, estamos falando só de movementos de corpos por aquí e parece que volvemos a olvidar un pouco a idea de gravidade, dos planetas orbitando, etc. A idea feliz que tivo Einstein e que lle permitiu formular a súa teoría da relatividade xeral foi que, de feito, unha persoa en caída libre non sinte o seu propio peso. Para ver isto, se vos parece, vou vos poñer outro vídeo, que sería este de aquí. Vale. Entón, neste vídeo, o que temos é unha botella chea dun líquido cun burato na base. Entón, mentre estamos sostendo aí, vedes que o líquido sinte a gravidade e cae. Que pasa? No momento no que soltamos a botella e deixamos que caia en caída libre, o líquido deixa de sair polo burato. Isto quere dicir que no rato no que a botella está en caída libre, o líquido deixa de sentir a gravidade. Vale, volvemos á presentación. Entón, dicíamos que unha persoa en caída libre, igual que pasa coa botella de auga, non sinte o seu propio peso. Isto quere dicir que non hai xeito de distinguir a gravidade dunha aceleración. Entón, con isto na cabeza, Einstein foi capaz de publicar en 1915 a súa expresión para a gravidade, que é esta que tedes na imaxe. Supoño que algunha vez habería de ser son as ecuacións de Einstein pintadas nun tren, nun cementerio de trens en Bolivia, penso que está. Bueno, a gran intuición de Einstein, entre moitas outras cousas, foi darse conta que para intentar expresar as súas ideas de gravidade non lle valían os espacios planos, senón que necesitaba curvar o espacio. Entón, cando pasamos dun espacio plano a un espacio curvo, as cousas fanse un pouco máis complicadas. Unha forma de pensalo, por exemplo, pois, se colledes un triángulo e o pintades nunha folla de papel, sabedes que sempre os seus ángulos interiores forman 180 grados. Se facemos un triángulo nunha esfera, en lugar de nun plano, os ángulos interiores sempre suman máis de 180 grados. Entón, pois do mesmo xeito que esta cousa tan xinxela cambia cando pasamos dun espacio plano a un espacio curvo, todo vai se volver máis complicado. E cal é a idea da gravidade nesta teoría da relatividade xeral? Bueno, pois temos que pensar no espacio como se fose unha tela na cal poñemos masas que fan que esta tela se deforme. Entón,
Vouvos ensinar 2 vídeos máis e xa está. O primeiro deles sería este, no cal pois temos o espacio baleiro, soamente a tela. Entón, que pasa se agora facemos pasar un planeta por esta tela? Pois que como non hai nada, pasa directamente e sigue para sempre. Se polo da contra, agora incluímos pois un sol na nosa tela, que sería pois esa manzana, vedes que agora o noso espacio xa está un pouco deformado, e se volvemos a incluir o planeta, vedes que vai orbitar en torno a esa masa. Bueno, esa sería un pouco a idea de por que estamos orbitando como facemos. Vale, entón, que ten de guai esta teoría da relatividade xeral? Pois, se vos lembrades do perihelio de Mercurio, resulta que coas súas ecuacións Einstein é capaz de clavar o valor das observacións que tiñamos. Por outra banda, se vos lembrades desta famosa ecuación de enerxía igual a masa pola velocidade da luz ao cuadrado, esta relación entre masa e enerxía parece dicirnos que entón a luz tamén debería estarse curvando nun campo gravitatorio. Nesta imaxe, ensínovos un pouco, se temos unha estrela que está detrás doutra estrela, cando a súa luz veña cara a nosotros, ao pasar polo campo gravitatorio da estrela, vaise curvar un pouco e o ángulo co cal chega ata nós vai nos facer pensar que en realidad a súa posición estaba un pouco desviada da súa posición real. Este efecto foi capaz de medilo Eddington en 1919 usando un eclipse solar para ver como o campo gravitatorio do Sol desviaba a posición real de algunhas estrelas e foi unha das primeiras probas experimentais da teoría de Newton. Tamén hai outras cousas, por exemplo, se pensamos outra vez nesta tela que é o noso espacio, esta tela poderíase perturbar dando lugar a pequenas ondiñas, do mesmo xeito que aparecen ondas cando tiramos unha pedra nun estanque. Estas serían as famosas ondas gravitacionais que, como supoño que sabedes, foron detectadas o 14 de setembro de 2015 polo experimento LIGO, cando se cumplían, de feito, 100 anos da teoría da relatividade xeral. E, bueno, moitas máis cousas que demostran que a relatividade pois, foi todo un éxito. Moi ben, con isto chegamos, basicamente, a teoría forte da gravidade que temos hoxe. Entonces, se vos parece, imos coller outra vez a táboa comparativa que tiñamos coas distintas interaccións. Entón, a risco de ser repetitiva, imos repetir un pouco o que tiñamos aquí. Podemos destacar como diferencia, por exemplo, que as forzas forte e feble influen no mundo subatómico, nos protóns, neutróns, desintegracións nucleares, etc. E isto ten sentido porque o seu rango de actuación é como moi pequeniño. Entón, aí todo consistente. Para a electromagnética, temos que influe tanto nos átomos como nas moléculas como a fenómenos máis na nosa escala. E, posto que o seu rango de actuación é infinito, isto tamén ten certo sentido. Para a forza gravitatoria, estamos falando tamén dun rango de actuación infinito, pero non temos nin idea do que pasa con ela a escalas moi pequeniñas. Por outra banda, intentar medir a gravidade a esas escalas tan pequenas, se vos fixades na forza relativa que teñen as interaccións entre sí, é ridículo, porque nun panorama no que calquera das outras teña presencia, a gravidade é prácticamente despreciable. Vale, entón, aquí hai un par de problemas un pouco máis profundos. O primeiro deles é que cando falamos de
das escalas pequenas, o que estamos falando é de física cuántica. Das 4 interaccións fundamentais, a gravidade é a única que non entendemos a nivel cuántico. Entón, para intentar facelo, se aplicamos as mesmas ferramentas que se aplican ás demais, as cousas parecen non sair ben. E a idea é pois, intentar buscar teorías alternativas, como, por exemplo, a teoría de cordas. Pero non hai nada moi claro. Para as outras tres forzas, que dicía que sí que teñen unha descripción cuántica, existe o modelo estándar, que inclúe pois, estas interaccións forte, feble e electromagnética, pero non a gravidade. O modelo estándar é un modelo moi exitoso, un dos últimos éxitos foi, por exemplo, o descubrimento do bosón de Higgs, pero, de todas maneiras, sí que ten algún fallo, como, por exemplo, que predí que a masa dunhas partículas que se denominan neutrinos debería ser cero, cando en realidade sabemos que non é cero. Tamén, no universo, existe un tipo de materia que é a materia escura, que sabemos que está aí polos seus efectos gravitatorios, de feito, pero o modelo estándar non ten ningún candidato para esa materia escura. Total, isto é o que sabemos ata agora da gravidade, pero sería de esperar que houvese algunha outra cousa máis que añadir nun futuro. E con isto remato pola miña parte. Moitas gracias por facerme caso. Agora vou pasar a ver as vosas preguntas. Antes de nada, iso sí, quería vos recordar que a semana que ven segue este ciclo de charlas coa de Héctor, que se chama Do corazón da materia ao interior das estrelas. Eu vos recomendo encarecidamente que a vexades, porque seguro que está moi entretida. Así que vou sair da presentación. E vou ás preguntas. Vale, parece que non teño ningunha pregunta. Hai un hola, un saludo. Sobre a vida de Galileo existe unha obra de teatro moi interesante que escribiu en 1964 Bertolt Brecht. Moi ben tamén. Pois non sei se aparte disto hai algunha outra pregunta. Vale. Quería preguntar sobre as posibilidades que abre o descubrimento experimental das ondas gravitacionais en canto ao estudo da gravidade. Pois, así de entrada, bueno, eu non sei moito de ondas gravitacionais, pero eu diría que non aporta nada novo no sentido de que, bueno, as ondas o feito de que se medisen as ondas gravitacionais é unha proba máis de que a teoría da relatividade xeral, pois, ten moito sentido, pero digamos que non abre unha porta como a algo que non sabíamos que estivese aí, para o cal temos que atopar unha resposta. A razón pola cal as ondas gravitacionais están aí, pois podese obter facilmente da teoría da relatividade xeral, que xa é unha teoría que coñecemos. A ver... Boas tardes e moitas gracias pola charla. A miña pregunta é a seguinte: cando peso crees ti que tivo a búsqueda da beleza no desenvolvemento das cosmovisións? Penso, por exemplo, no final do xeocentrismo, a evidencias eclípticas, etc. Foi necesario abandonar ese sistema. A solución, o helicentrismo de órbitas circulares, non deixa de ser un intento de salvar o que se poida desa armonía. Bueno, a ver, eu máis que a búsqueda da beleza diría que simplemente pensar en órbitas circulares en torno a un en torno a outro é como a cousa máis evidente. Quero dicir, ti ves unha cousa que dá voltas e o que se te ocurre pensar é que vai dar voltas en círculos. Entón, non sei ata que punto a búsqueda da beleza podería ter máis importancia niso que simplemente pois intentar explicar o que vemos cos movementos máis sinxelos que se nos ocorren. O sea, de feito, pois dicir, non, é que as órbitas van ser elípticas e o Sol está nun foco en lugar de no centro, é un pouco como intentar complicarse, non?
Vale, la gravedad exigiría la existencia de una partícula gravitón que intervenga en la interacción. Bueno, desde un punto de vista cuántico, sí. O sea, tería que haber un gravitón, do mesmo xeito que hai pois outras partículas que median en todas as outras interaccións fundamentais. O problema é que non temos gravidade cuántica, entón, se tivésemos gravitón, pois xa sería unha pista. Bueno, parece que non teño máis preguntas polo de agora. Bueno, pois se non hai máis preguntas, pola miña parte, gracias outra vez por asistir, repetirvos que tedes tanto as charlas anteriores subidas na canle de YouTube como animarvos a que sigades as seguintes.